Bueno, Borja, que tal? Xa de novo na volta ao traballo. Hai que empezar, bueno, por falar desto que se acaba. Como foron as vacacións nestes intres antes de volver aquí ao fútbol en Vilar? Boas, pois para min foron unhas vacacións moi diferentes, porque sendo xogador o que faz é desconectar, faz un pouco de deporte e con iso xa sabes que non tens que volver, pero este ano non. A vacación será todo o rato co teléfono, configurando a plantilla con Fernando con Juan, eh, diferentes, máis pendentes do teléfono de facer chamadas que só de disfrutar. Antes de comezar o verán, recordamos aquelas declaracións inda co corazón medio roto ali en Barreiro. Non se sabía se Borja Fernández iba a continuar ou non na Unión Deportiva Ourense. Que foi o que finalmente te fixo permanecer neste clube? Bueno, foi unha conversación ca familia, tiñamos que decidir si seguía aquí en Ourense ou volvía para Valladolid, era máis esa conversación que tiña pendente na casa que outras cousas. Tamén é certo que eu tiña certas exigencias co clube, cumprironse, ninguna económica por a miña parte, tamén hai que decirlo, non é por aí, pero si eran outras cousas que o clube tamén que creía que tiña que dar ese paso e eu creo que é interesante para todos, tanto para min como profesional e para o clube para crecer. Non foi a túa primeira experiencia como entrenador neste caso, pero si quizáis nun ámbito máis senior. Falabas antes de que foi un verán de chamadas e demais, non sei nese sentido como te desenvolviches e, bueno, como se te debo de estar pegado ao teléfono, chamar a algún xogador, intentar buscar algún perfil e demais. Había feito xa algo antes, pero non tan de responsable, ¿no? de equipo para parte do clube. Teño claro que non era o meu traballo ou non era o meu traballo principal porque está Fernando, está o clube, pero sí no que poda axudar, pois axudando tamén é o momento no que os xogadores teñen que falar franco, non lle podes ou eu non quero prometer nada que non vai a ser, entón, bueno, hai que preparar tamén un pouco o que dicir os xogadores. Cando chegaches xa na tempada pasada, herdaches unha plantilla e, bueno, podemos decir que foi un bo resultado con eses xogadores. Este ano, xa tuveches algo máis de mau para confeccionala, podemos esperar algún tipo de cambio no debuxo, no plantexamento e demais, ou vamos seguir vendo unha línea Borja máis ou menos similar? Sí, a configuración da plantilla eu creo que similar ao ano pasado. Sí que eu pedín algunha cousa ou diferente ou pola forma de xogar, máis centrada nun perfil de xogador, pero menos tres que nos quisimos reemplazar, outros tres que se foron, o resto da plantilla pois é moi similar ao ano pasado. Mm, Puiden axustar a miña idea, planteo do ano pasado, entón a idea non vai ser moi diferente. Despois, bueno, xa levamos algunha que outra sesión de adestramento. Como estás vendo os rapaces neste inicio da pretempada? Ben, sorprendeume bastante os primeiros días, sobre todo co ritmo. Sí que as tareas que facemos benefician a ese ritmo que vimos nos xogadores, pero incluso esperaba que non estiveran tan ben, entendía que non estiveran tan ben despois dun mes e medio de descanso, que mandas traballo, pero tamén coñezo esa parte de xogador que o traballo tampouco se fai como como mandan os preparadores físicos, imagino que os preparadores físicos mandan demais sabendo que tampouco se vai facer todo. Bueno, xa por último, quería facerche un par de preguntas, pero creo que se poden comprimir en unha. Que obxectivo lle pos o equipo este ano e tamén que lle pides a esta tempada? Non sei se pode ir un pouco ligado. Bueno, o objetivo creo que o temos todo moi claro. O sea, todos sabemos cal é o objetivo, non fai falta decirlo todos os días, nen presionarnos con el.
obviamente, para conseguir o objetivo hai que empezar moi ben desde o primeiro partido. Se non consigues esos 3 puntos, pois o seguinte, pero tendo claro que é unha carreira de fondo e que temos que empezar 8 ou 9